Mirade que greliños tan bonitos. Vou facer unha ola de caldo grande porque creo que ainda vai a chover uns días e o caldo agradecese. Vou facer unha pota de cocido. O que pasa que depois quedame o caldiño para comer tamén na taza. Esta é unha rabisa. Vedes que nace desde abaixo con todas as follas hasta arriba. Non sei como vou facer, só tú en dúas mans. Isto é un grelo. Folla, cañoto, aquí, cañoto. Cando empeza así a botar a flor, dependendo do tipo de grelo que sea, pode aguantar moitos días aínda, un mes ou un mes e pico, ou dependendo de se é outro grelo. Este é un tipo diferente, porque este foise a flor facendo tallo alto, é como de ciclo máis corto, entón non espera moito, cando empeza a florecer, xa se vai a flor, xa non nos vale, digamos. Pero este que é de ciclo máis largo, con esa floriña aí, aínda aguanta bastantes días. Vistes a diferencia? E cando os grelos están así, é cando os cortamos para deixarlle os xenos. Cortamos o grelo, deixamos a raíz aí e vai a seguir botando greliños arredor. Ese ten aquí a floriña que parece así como un brécol e aquí abaixo vemos que en cada axila ten un filliño. Se o cortamos así, quitamos este que é para o caldo, deixámoslle crecendo estes fillos, que así sigue nos dando máis tempo. Vou botar a verdura á tarteira porque senón vai a ser hora de comer e aínda non teño a comida lista.